Bueno, pois o que falábamos antes, eu non sei vos, pero eu estou farta, porque sí que demos pasos, pero penso que queda moito por facer, sobre todo no noso concello. Sí. Por exemplo, non sei se coñecedes a campaña de Negro contra as Violencias, Sí, por suposto. na que participan máis de 100 concellos, e Moraña, non. De feito, tamén teríamos necesidade de ter talleres e charlas para a prevención de violencias machistas, promoción e igualdade, non só no Concello, sino tamén nas escolas. Sí, Fundamental. E actos para conmemorar 8 de marzo, 25 de novembro e darlle unha importancia especial eses días. pois sí. E tamén a creación de puntos lilas, que xa se están facendo noutros concellos, e en Moraña sería interesante para as festas, sobre todo. Sí, pois no no Carneiro. en outras festas tamén. E asambleas abertas para todas as mulleres do Concello, onde poñer en valor as cuestións que nos afectan a todas. Bueno, todavía máis cousas. E a programación de ocio de tempo libre que permita dinamizar actividades e as políticas de xénero do Concello. Sí. Bueno, non vos esquezades de algo tamén moi importante, como é a conciliación. Faríanos falta un horario máis amplo da ludoteca e para que así Sí, sobre todo no verán. fomentar a integración da muller ao traballo. Sí, Sí. Pois en definitiva, temos que incorporar a perspectiva de xénero en todas as políticas do noso concello, porque Moraña queda moito por facer e nós estamos preparadas.